Sen dúbida, un dos actos centrais das festas do verán de Ribeira foi a misa na honra da Virxe do Carme e a posterior procesión polas distintas rúas da cidade, que se desenvolveu o pasado sábado pola tarde. Á cerimonia relixiosa asistiu un importante número de persoas, entre as que estaban autoridades do Concello. A misa na honra da patroa dos mariñeiros tivo lugar como é habitual nas dependencias da lonxa da localidade, cun aforo maior que o propio templo. Creo que o día grande das festas é precisamente a procesión marítima, é un recordo das nosas tradicións que non se deben perder e a verdade é unha pena a néboa porque hai multitud de barcos grandes que enseñan o que é a flota de Ribeira, non? Vir no barco da Virgen, bueno, eso xa queda para a vida. Que lle pides ti a Virxe do Carme? Que nos axude e que nos guíe sempre e que nos proteja. Unha vez rematado o acto relixioso e ofrenda no mar, comezou unha procesión que percorreu o Peirao e posteriormente distintas rúas do casco urbano e que foi seguida tamén por un gran número de veciños. O sábado pola noite a música colleu o testemuño cos concertos de Moito, Xisco Feijóo e o concerto tributo aos Rolling Stones. E onte domingo, xa último día dos festexos, o máis destacado foi o Festival de Música e Danza Tradicional na Praza da Porta do Sol, e a verbena a cargo da Orquestra París de Noia, sen esquecer tampouco a espectacular queima de fogos de artificio piromusicais, que tivo lugar no Paseo do Touro e co que se poñía o broche aos festexos deste ano.